O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, participou esta mañá na inauguración da terceira edición da Feira Gastromar, organizada pola Asociación de Empresarios de Ribeira, en colaboración co Concello, as confrarías locais, as cooperativas de armadores e varios locais hostaleiros. Na apertura oficial da feira, emprazada na céntrica Praza de España, participaron tamén outras autoridades, entre os que se atopaban o presidente da patronal local, Francisco Martínez, o director xeral de Pesca, Antonio Basanta, e o alcalde Luis Pérez Barral. Todos eles destacaron a importancia desta cita, na que se busca a exaltación dos produtos locais do mar, con especial atención a aqueles peixes e mariscos que se descargan na lonxa da localidade, como é o caso do lirio e a xarda, pero na que non faltarán tampouco outros produtos, como é o caso do polvo, a navalla ou a ameixa. Nós vamos a seguir apostando por ela. É moi importante que as administracións, en este caso para nós temos as tres, tanto a Xunta de Galicia, tanto a Diputación como o Concello de Ribeira, que sigades apoiándonos a nós, que sigades invertindo con nós, porque non hai mellor resultado que o que estades vendo aquí, que isto non é cuestión de facelo dun mes, nin de dois, que é unha cuestión de moitísimo traballo. Cando ves a implicación de tanta xente, eu creo que é o máis importante. Ao final, as cousas salen cando lle poñemos corazón e cando avanzamos facendo caso dese corazón. Falamos dun porto como o de Ribeira, onde a exaltación dos seus produtos, tanto os que se venden na cofradía na lonxa de Ribeira como en Aguiño, son produtos que hai que exaltar no momento, ademais, ideal, como é o verán, dada a afluencia turística que temos en Galicia, nun porto que é a referencia e baixura de toda Galicia e, por tanto, de toda España, onde casi 30 millóns de kilos se venden ao ano, non? Esta feira vai permitir que os veciños e veciñas sexan os primeiros prescriptores dese produto de tanta calidade, porque vamos a ser os primeiros que demostremos que temos unha potencialidade que temos que explotar e, por tanto, que lle digamos a todos os visitantes e a todas as persoas que chegan a Ribeira cada ano que temos uns produtos maravillosos, que temos que consumir ese produto local ao longo de todo o ano, pero tamén que esas persoas que nos visitan poidan comprar e comercializar os produtos que aquí se descargan nas nosas lonxas. A Deputación da Coruña ten unha presenza destacada nesta edición de Gastromar, cun stand propio, no que poderán degustarse varios tipos de mariscos, como é o caso do camarón, a navalla ou a ameixa. Aquí no stand da Deputación da Coruña, que é a provincia que sabe, vamos a degustar o que é o marisco, todo. Todos os anos van a ameixa e a navalla, porque o molusco é a xente menos alérxica que hai. Este ano, cada ano poñemos un crustáceo. O ano pasado hubo nécora, o primeiro hubo tamén santiaguiños, este ano hai camarón. Entón, aquí na futura da Deputación, vamos a degustar as tres elaboracións de marisco. Non é produto en bruto, non? Ni produto incluso elaborado de forma clásica, sino que máis traballado, máis elaborado para dar unha perspectiva tamén moderna á oferta culinaria e que a xente poda ver as capacidades que teñen produtos como o lirio, o propio mexilón, o propio pulpo, o camarón ou moitos outros produtos como o congrio ou como o bacalao que promocionamos aquí na feira, non? Para o presidente da institución provincial, a implicación da Deputación da Coruña con Gastromar é un bo exemplo do compromiso da Administración provincial en poñer en valor a gastronomía local, coa promoción dos produtos de proximidade, xa que, segundo el, o mar é unha fonte de emprego e economía fundamental na provincia. A Deputación é unha institución moi apegada á realidade económica da provincia, non? E, por tanto, o sector da pesca, neste caso de baixura, é unha das referencias da nosa actividade. Liñas de axuda permanentes para eventos como este, onde nos implicamos financiando prácticamente a totalidade do evento, en colaboración coa Asociación de Empresarios de Ribeira, e que permite a exaltación de produtos locais, tanto da pesca como tamén poñer en valor a indicación xeográfica protexida do que é o viño do Barbanza, non? Eses produtos que se comercializan tanto en Aguiño como en Ribeira e que supoñen preto de 30 millóns de kilos ao ano e que merecen ser exaltados, non? Exaltar estes produtos non é unha acción de festa, non? Sino que é precisamente dar a coñecer, incorporar estes produtos na dieta culinaria de todo o norte de España, porque evidentemente os asistentes a esta feira non só de Ribeira, son de todo o norte de España, principalmente de toda a península en xeral, non? Por tanto, para nós é fundamental involucrarnos, ir sumando grao a grao para que localidades como Ribeira, que son referencias na pesca en España e en Europa,
pois sigan fortalecendo o seu tecido productivo, tanto da pesca como todos os servizos auxiliares que dan servizo ao sector. González Formoso aproveitou tamén a ocasión para animar aos veciños e visitantes a asistir a esta cita gastronómica. Porque ao final se trata de proporcionar o produto, además a un prezo máis que razoable, temos en 10 euros, temos bons viños, e temos produtos de calidade cociñados por chefs tamén de recoñecido prestixio e cunha calidade que merece a pena, non? Por 10 euros hoxe en día compras un par de bolos de pan e unha botella de auga, pouco máis. Aquí tes 3 tipos de empanada diferente, tes pambaos con xurelos, ata lirios cociñados en crepes, é dicir, temos distintas formas de cociña que van facer as delicias da xente. Eu invito a todos os ribeirenses, a toda a comarca e, sobre todo, a todos os visitantes que no mes de agosto plagan esta comarca a que se acheguen aquí, non merecerá a pena. Gastromar prolongarase durante toda a fin de semana con actividades para todos os públicos. Durante os 3 días, a par das degustacións, desenvolárense tamén varios show cookings a cargo de reputados cociñeiros e haberá tamén obradoiros de ciencia divertida dirixidos especialmente ás familias que visiten a feira.